Este que van ver é o momento en que un coche circula en sentido contrario pola Nacional 525. A Garda Civil interceptou o conductor nunha das entradas principais de Santiago. Os axentes cortaronlle o paso na rotonda en que conflúen os accesos ás autoestradas AP9 e AP53, un punto ademais de moito tránsito. O aviso deuno o condutor dun guindastre que se atopaba na zona recollendo un coche avariado. O condutor deu negativo nas probas de alcohol e drogas. Xa estaba circulando, como digo, de forma contraria na propia circulación giratoria da glorieta, moito nos tememos que posiblemente incluso con risco de que pudera acceder a outra das vías desdobladas que ali se atopaban. Boas tardes, mércores 1 de abril. Aquí comeza o Galicia Noticias. Houbo un accidente fatal en Tomiño. Un home morreu tras ser atropelado. Un coche que circulaba por esta estrada saiu da vía, desfixo un muro de pedra e levou por diante o peón antes de acabar, como ven, completamente emborcado. A vítima mortal duns 60 anos camiñaba con muletas pola beiravía. Non tivo capacidade de reacción e acabou atrapado debaixo do coche. Os servizos sanitarios non conseguiron salvalo. Ali non hai curva, non hai problema. Vamos, ali é case todo é recto, prácticamente. Pero foi algún despisto ou non sei. No, a carretera ali, pero dicen que se quedou dormido, dicen, non sei. Na provincia de Lugo continúa a busca do mozo desaparecido no río Miño, no concello de Carballedo, tras sufrir un accidente nun kayak. Un golpe de vento puido facer emborcar a embarcación en que navegaba canda o seu primo, que logrou poñerse a salvo. Ningún deles levaba chalecos salvavidas. Os equipos de emerxencias rastrexan a zona dende o aire tamén na auga, con mergulladores especializados. A orografía do terreo está a complicar os traballos. Un preso con antecedentes violentos logrou saltar o muro e o valado de arame do cárcere de Monterroso. A fuga durou pouco. Tirou pro monte, que está preto da prisión, pero ali xa o estaban agardando varios funcionarios e gardas civís que o levaron de volta pro cárcere. Día que foi fácil de coller, que o colleron de seguida ali aos medio kilómetro da cárcel xa o colleran. Un pouco impactante, porque la seguridad era lo primordial en la vida, ¿no? Pero ali non se sale fácil ni se entra fácil, Eu porque eu teño estado ali traballando Esta mañá desaloxaron un edificio de vivendas en Negreira por un incendio que aconteceu á primeira hora. O lume declarouse no último andar, que quedou queimado e moi afectado polo fume. Unha das habitantes do inmoble foi trasladada ao hospital por precaución. Finalmente todo quedou nun susto con danos materiais. Viu o percal, xa volveu para atrás, empezou a tocar o timbre, salín por si, a ver que pasaba, e dixme, sal que está ardendo. Xa mirei para diante, porque xusto enfrente da nosa porta están as escaleiras para o quinto. Estaba todo negro xa, había un fume. O problema foi no quinto, nos dous quintos, xa que estaba a visibilidade total, foi preferible deixalos confinados dentro da vivenda, aislados, sin problemas de respirar ningún fume ni ningún gas tóxico, e aí controlouse o lume. Primeira parada do Galicia Noticias este mércores no concello lugués de Carballedo. Ali os equipos de emerxencias continúan despregados no río Miño na busca dese mozo desaparecido tras sufrir un accidente co seu kayak. É xa o terceiro día de rastrexo. Alejandro, temos algunha novidade? Pois Raúl, polo momento sen ningunha novidade, como ti ben indicabas, terceiro día de operativo e hoxe sumáronse ademais tamén drons subacuáticos. Durante toda esta mañá estiveron peinando a zona tamén unha Zodiac da Garda Civil, o seu equipo de mergulladores, tamén patrullas AP e drons tamén por vía aérea e un helicóptero. Un operativo que está condicionado por esa difícil orografía, segundo nos indicaban os axentes, nalgúns puntos deste río Miño a profundidade pode chegar aos 60 metros. Ademais, hoxe tamén podemos falar co portavoz da familia que nos indicaba que ese segundo rapazo que si puido sair da auga falaba dun forte golpe de vento como causa de que ese kayak emborcase. Pues hoy hemos incrementado al operativo algunos medios más, entre ellos los drones subacuáticos. Han participado los mismos efectivos que
que estos días de atrás, el helicóptero, el Grupo Especial de Actividades Subacuáticas. Estámoslo pasando, bueno, levamos 2 días, como podes imaginar, unha traxedia, non? O primeiro foi o impacto shock no que estamos, e agora estamos nun proceso de esperanza, de estar buscando e esperando que todos os medios que a Guardia Civil e os medios de rescate pois podan, bueno, ter éxito no seu encontro. Pero a familia está triste e ao mesmo tempo con un fío de esperanza, esperando que pase algo. Hubo un accidente fatal de tráfico a tarde pasada en Tomiño. Un vehículo que saíu da vía atropelou un home que camiñaba pola beiravía. Quedou atrapado baixo o coche e nada se puido facer xa pola súa vida. O accidente producíase contra as 4 da tarde no lugar do Barro, en Tomiño. Alertou un veciño, un coche saíra da vía, levara por diante un muro de pedra e emborcara na beiravía da PO 344. A traxedia foi que atropelou un peón que camiñaba por ali, un home duns 70 anos que quedou atrapado baixo o vehículo sinistrado. Movilizáronse equipos de emerxencias e forzas de seguridade, incluso o helicóptero medicalizado, pero ao chegar ao lugar só puideron confirmar xa o falecemento do home. La persona ya estaba fallecida cuando llegamos. Los ocupantes del vehículo están ilesos, han sido afectados por el accidente. No vehículo viaxaba un home cun neno de curta idade, foron liberados ilesos e recibiron atención sanitaria e psicolóxica. Na veciñanza non se explican as causas desta fatalidade nunha zona con boa visibilidade que cren pouco perigosa. Ali non hai curva, non hai problema. Vamos, ali é case todo é recto, prácticamente. Pero foi algún despisto, non sei. No, a carretera ali, pero dicen que se quedou dormido, dicen, non sei. Aí por aquí casi nunca se sonou que hubiera accidentes por aquí. A verdad que o que pasa é que, claro. A Garda Civil investiga as causas deste accidente mortal. Ese animal que ven detrás dese muro é un can American Bully, está considerado unha raza perigosa. Os veciños dunha parroquia de Marín aseguran vivir atemorizados polos cans desta raza que ten unha familia que leva un ano ocupando unha casa do lugar. Denuncian que os animais saltan o valado, andan ceibos pola rúa e xa atacaron outras mascotas e varias persoas. O dono dos cans, pola súa banda, nega as acusacións. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. A Fiscalía recorre o permiso penitenciario solicitado por Alfonso Basterra. Iso supón que se suspende a súa saída temporal de prisión. A Fiscalía basea o seu recurso en que hai falta de motivación suficiente, xa que non conta coa valoración favorable da Xunta de Tratamento do Cárcere de Topas, no que cumpre a condena polo asasinato da súa filla Asunta en 2013. Tamén remarca a Fiscalía que segue negando o crime polo que foi condenado a 18 anos de cadea e que aínda non cumpriu as 3/4 partes da pena. Agora, a decisión sobre o primeiro permiso penitenciario de Alfonso Basterra dependerá do que resolva a Audiencia Provincial de Salamanca. Un preso con antecedentes violentos, e vese que tamén en plena forma física, logrou saltar o muro e o valado de arame de contención do cárcere lugués de Monterroso. A fuga durou pouco. Tirou pro monte que está preto da prisión, pero ali xa o estaban agardando varios funcionarios e gardas civís que o levaron de volta pro cárcere. O protagonista da fuga chegara poucos días antes a Monterroso procedente dunha prisión do País Vasco. Dando mostras dunha audacia e axilidade nunca antes vista nesta prisión, botou a correr e superou 2 valados de seguridade e unha concertina. Encaramouse o muro de formigón e saltou dende 6 metros, demostrando un estado físico empexable. Ai, tiña que estar, que senón non salta, se está como a mí non salta. A ver quen é, que nos enseñe, porque estou mirando de ir ao gimnasio, que aquí en Monterroso non tenemos, que nos enseñe como va. Claro. Unha vez fora, tirou correndo pro monte buscando posiblemente onde acocharse, pero xa aló o agardaban funcionarios e a Garda Civil. A aventura durou pouco. Foi fácil de coller, que colleron de seguida ali aos medio kilómetro da cárcel xa o collera. Ali non se sale fácil ni se entra fácil, Eu porque eu teño estado ali traballando e para salir hai que esperar que se orden para salir, para entrar igual. Non é este o primeiro intento de fuga que se produce en Monterroso, pero sí o que chegou máis lonxe, un feito que non causa alarma entre os veciños. Ya es una cosa más que hay aquí, o sea, yo como nunca ha pasado nada, creo yo, pues no, yo estoy tranquila. Aquí é unha aldea grande, unha maravilla. O
O recluso non estaba catalogado como perigoso a pesar de que xa protagonizara episodios violentos no cárcere do que procedía. No tiene sentido remitir a tanta gente o enviar a tanta gente con un perfil encima complicado a centros como Monterroso, es un centro con una categoría como de un CIS. Pero hay 50 o 60 internos cuyo perfil no se adapta a Monterroso. Os funcionarios denuncian ademais a saturación do centro. Unha muller foi detida por intentar atracar unha xoiería da Gran Vía de Vigo. Os clientes e os comerciantes lograron reducila, malia que todo indicaba que ia armada. Que máis se sabe deste suceso, Sabela? A muller entrou nesta xoiería co berro, isto é un atraco, e ademais puntualizaba, non é unha broma. Levaba a cara cuberta, cara tapada, e ademais teña tamén un revólver e un coitelo. Con esas armas ameazou os propietarios e os traballadores deste establecemento. Eran as 5:30 da tarde, había bastantes clientes no interior desta xoiería. Houbo momentos, lóxicamente, de tensión, de nerviosismo, de certo medo tamén e intranquilidade. Nun momento concreto, varios clientes axudados tamén polos propietarios lograron reducir a esta muller. O que nos contan é que era unha muller bastante corpulenta, alta, dicimos, reducirona, chamaron a policía, chegaron os axentes da Policía Nacional da local, detivérona, finalmente quedou nun atraco frustrado, non levou nada e tampouco houbo feridos. Os dous homes detidos polo atraco a este estanco de Larín o sábado ingresaron en prisión á espera de xuízo por roubo con violencia e agresión. Supostamente entraron encapuchados no local, un deles golpeou e inmobilizou a propietaria, o outro fíxose cos cartos da caixa, uns 500 euros. A media hora foron detidos pola Policía Local e a Garda Civil. En Boiro denuncian un roubo exprés nun bar do centro. Foi de madrugada e cando un veciño sentiu un ruído e saiu mirar, xa estaban fuxindo os supostos asaltantes. Eran dous e, segundo relata o hostaleiro, entraron forzando a pechadura e levaron a caixa dos cartos. Tiña só as moedas dos cambios, así que di que foi máis a perda que lle ocasionaron que o botín que levaron. A Garda Civil investiga os feitos. Veciños dunha parroquia de Marín viven atemorizados polos cans de raza perigosa que ten unha familia que leva un ano ocupando unha casa do lugar. Denuncian que os animais saltan o valado, andan ceibos pola rúa e xa atacaron outras mascotas e varias persoas. O dono dos cans, pola súa banda, nega esas acusacións e asegura que vai leválos a outro predio para evitar problemas. A tranquilidade da parroquia de San Xulián, en Marín, está a saber alterada desde que hai algo máis dun ano os fillos dunha veciña de etnia xitana ocuparon esta casa aproveitando que os donos residen en Canarias. A convivencia empezou a deteriorarse a conta dos cans. Teñen varios de raza American Bully, semellantes aos que ven nas imaxes. Son potencialmente perigosos e atemorizan os veciños. Denuncian que saltan o valado da casa e que xa atacaron a varias persoas. Os cans, que eu tiño visto 4, salen aí moitas veces salen polo portal e atacan a xente. De hecho, outro día mordei un señor que non é de aquí, iba por aí arriba caminando, A xente que lle atacaron, xente que lle mataron a outros cans, entón iso os veciños están atemorizados e moita xente dos que a prexudicados non queren denunciar por temor ás represalias. Enrique, un dos donos dos cans, nega tales acusacións. En primer lugar, nunca he tenido ningún acercado en mis perros, ¿vale? Lo que dice el que representa aquí la comunidad de aquí de Marín, que está hablando, que dice que los tengo acojonados a la gente, que por eso no ponían ninguna denuncia, eso es totalmente mentira. Os veciños temen que calquera día pase algo grave. Para evitalo, exixen que retiren os cans dali. Os cans non poden salir á calle e estar soltos. Nos o que queremos é que sexa responsable cos cans e que os cans sabe que el non pode telos. Entón o que pedimos é que os cans desaparezcan do domicilio, que os leven unha protectora ou que os leve quen queira. Axentes da Policía Local de Marín achegáronse esta mañá para falar cos donos dos cans e mediar no conflito. Enrique asegurounos despois que ia leválos a outra propiedade e que 3 cachorros van ser adoptados. Los perros me lo voy a llevar a otra finca que tengo, pero que yo mis perros los tengo bien, ¿me está comprendiendo? Tengo 3 hembras y 3 cachorros, pero los cachorros esta semana van en adopción con un contrato, ¿sabes? Y nada, y estamos esperando que sean un poquito más mayores los cachorritos y dárselo a las personas que ya hemos quedado con ellos. Un incendio a primeira hora desta mañá nun edificio de Negreira mobilizou os equipos de emerxencia que nun primeiro momento desaloxaron as vivendas. O lume declarábase no último andar e deixou a planta totalmente queimada. Afortunadamente, todo quedou nun susto e os veciños puderon volver ás súas casas unha vez sufocado.
Pasadas as 8:30 da mañá, o Servizo de Emerxencia recibía unha chamada alertando dun incendio que se declaraba no corredor do quinto andar deste edificio de Negreira. Ata o lugar desplazáronse de inmediato a Policía Local, os bombeiros de Santa Comba e o GES de Brión. Chegamos ao punto, bombeiros do Parque da Diputación de Santa Comba, membros do GES de Brión, constatouse que sí, que había un incendio no pasillo do quinto piso, provocado por unha acumulación de enseres que non se sabe de onde puderon xurdir, estaba totalmente inundado de fume. Por precaución, desaloxaron os veciños do edificio, excepto os da planta onde se declaraba o lume, a quen aconsellaron permanecer nas vivendas debido á grande acumulación de fume. As vivendas do primeiro ao cuarto puderonse evacuar sin problema, porque hasta ese nivel non había problema para sacar a xente polo fume. O problema foi no quinto, nos dous quintos, xa que estaba a visibilidade total, foi preferible deixalos confinados dentro da vivenda, aislados, sin problemas de respirar ningún fume ni ningún gas tóxico. O cheiro a fume sorprendeu aos veciños do inmoble que abandonaron as vivendas ata que se conseguiu extinguir o lume por completo. Saliu miña nai a traballar, que sale sobre as 8:40, 8:50, e xa escoitábamos ruidos desde antes. O sea, eu estaba así media desperta e tal, e nada, saliu para traballar, viu o percal, xa volveu para atrás, empezou a tocar o timbre, salín por si, o sea, a ver que pasaba, e díxome, sal que está ardendo. Xa mirei para diante, porque xusto enfrente da nosa porta están as escaleiras para o quinto. Estaba todo negro xa, había un fume. E o lume foi no pasillo, bueno, por suerte, porque dentro dunha casa podía ser peor. A máis, foi preciso trasladar unha muller a un centro hospitalario por inhalación de fume. Descoñécese como se orixinou o lume que empezou no corredor onde parece ser que se acumulaban varios obxetos. Varias horas de traballo e dotacións de dous parques de bombeiros, os do Morrazo e os do Porriño, foron precisos para rescatar o cadáver dunha muller con obesidade mórbida que vivía rodeada de lixo co seu fillo de 38 anos en Moaña. Tamén fixo falta a colaboración do persoal de obras do Concello. O persoal que atendeu a incidencia con experiencia de 30 anos dixo que non viran nada semellante nunca e valoran que serán precisos 3 trailers para baleirar o lixo da casa. Con obesidade mórbida e rodeados de lixo e excrementos, así vivían a nai de 68 anos e o fillo de 38 nesta vivenda da Canexa de Cándida Lago, que hoxe xa está precintada. Os bombeiros do Morrazo e do Baixo Miño tiveron que acudir con traxes de protección química debido á gran cantidade de lixo, excrementos e gases existentes na vivenda. Tantos que houbo que retirar moito lixo para poder acceder a retirar o cadáver. Foron precisas preto de 6 horas para facer os traballos. Levaban moitos anos sin poder sair á rúa, tiñan problemas de mobilidade as dúas persoas da vivenda, entonces pois nin salían, nin entraba ninguén. Entonces claro, eles vivían aí tiñan todo. Dicíasme que non se podía acceder en absoluto, que houbo que andar pisando, que casi non podías tocar a señora porque estaba todo cheo de 1000 cousas, non? Sí, viñeron os de servicios do Concello a poder abrir un acceso, non? Os equipos que participaron no rescate consideran que farán falta 3 camións e varios días para baleirar a casa de residuos. Tiveron que convencer tamén con man esquerda ao fillo que non quería abandonar a casa, malia que tiña chagas na pel. El había que facerlle unha revisión porque, bueno, non sabíamos como estaba, levaba tempo sin ir ao médico, as condicións nas que estaba non eran as idóneas, entonces, bueno, pues para prevenir algún problema e sacalo para poder vivir un pouco dignamente. O fillo está ingresado polo de agora na unidade de psiquiatría do Cunqueiro. Nai e fillo son moi apreciados na vila, pero polas súas negativas a que a xente entrase na vivenda e as condicións da casa non puideron ser axudados. Moitos, xa os de a pé, xa non como un equipo de emerxencias, ni moito menos, e iso, nos detectamos moitas veces, casos moi graves, insalubres, sea por dióxenes ou por calquera outra cousa. Entonces, nós sempre ofrecemos axuda, tanto para limpiar como para mandar a alguén a atendelos e demais. Cal é o problema? Se o propietario da vivenda non permite o acceso, incluso de un servicio médico, non se pode acceder, porque a lei non cho permite.
Os equipos de emerxencias e sanitarios acudiran ao lugar en reiteradas ocasións nos últimos días. Ata o lugar tamén foron Policía Local, Garda Civil e a Alcaldesa de Moaña. En Santiago, a Garda Civil interceptou un vehículo que circulaba en sentido contrario pola Nacional 525. Parárono nunha rotonda á entrada da cidade nun medio dun denso tráfico. Os axentes estaban na rotonda de Santa Lucía axudando á retirada dun vehículo avariado. Foi o traballador do guindastre quen advertiu que había un coche circulando a contramarcha no medio do tráfico. A resposta da patrulla non se fixo esperar. Cortoulle o paso na rotonda antes de que se produciran danos maiores. O sea, xa estaba circulando, como digo, de forma contraria na propia circulación giratoria da glorieta, moito nos tememos que posiblemente incluso con risco de que pudera acceder a outra das vías desdobladas que ali se atopaban. A infracción produciuse nunha zona de moito tránsito onde conflúe a Nacional 525 coa entrada das autoestradas. O condutor deu negativo no control de alcohol e drogas. Ao parecer, todo se debeu a un descoido sen intencionalidade, pero pode saírlle caro. Pois vais a enfrentar o conductor a unha infracción grave, valga a redundancia, que vai estar sancionada pois, con os 6 puntos de retirada do permiso de condución e uns 500 euros de multa. Se efectivamente, ademais, observamos que as condicións psicofísicas precisamente non son as adecuadas e poden ser unha causa determinante desa circulación en sentido contrario, en todo caso, nosotros tamén vamos propoñer a revisión dese permiso de conducir. Despois do sucedido, Tráfico insiste. A recomendación é sempre a básica, é manter unha atención permanente na condución. Así que toda a atención no volante, evitando manexar o móvil, a radio ou GPS ou mantendo conversas que poidan comprometer a nosa seguridade e a do resto dos usuarios da vía. Reabriron xusto para a Semana Santa e algo que ven especialmente a xeito con este tempo primaveral que estamos tendo. Falamos das termas gratuitas da Chavasqueira do Muiño da Veiga, en Ourense, que levan 3 meses inutilizadas. De seguida, lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. A cidade de Ferrol está metida de cheo na Semana Santa coa celebración hoxe do Mércores Santo. Esta xornada con 4 procesións é a antesada dos días máis intensos da Paixón ferrolá. O programa comeza ás 6:30 coa procesión da Confraría da Mercé en honor a Nosa Señora dos Cativos e o Cristo Redentor. Ás 7 sairá o Cristo dos Navegantes, que este ano recupera o seu percorrido histórico. A xornada continúa ás 9 coa procesión do Cristo do Perdón e María Santísima dos Desamparados. O punto final poñerao a partir das 10:30 a procesión da Penitencia da Confraría das Dores, unha das máis sobrecolledoras da xornada. Tamén Viveiro celebra hoxe o Mércores Santo coa saída en procesión do Via Crucis de Homes portando o paso do Cristo da Agonía. A imaxe data de 1946, a saída será ás 10 da noite. 14 penitentes cargarán a cruz nunha das estampas máis austeras e simbólicas da Semana Santa de Viveiro, antes dos días grandes que comezan mañá cos Xoves Santo. En Camariñas hoxe comeza unha nova edición da Mostra do Encaixe e xa van pola 35ª. Ás 3 da tarde abrirá o pabillón co tradicional encontro das encaixeiras e de escolas infantís. Nesta edición, as palilleiras van recibir unha homenaxe especial. En total, serán 5 xornadas cheas de actividades. Entre elas, pasarelas con novos talentos da moda e firmas consolidadas, pero tamén música, literatura e gastronomía. Un programa completo sobre o encaixe de Camariñas nun evento que está declarado de interese turístico de Galicia. Pois, coincidindo coa Semana Santa, as unidades móviles da Xencia de Doazón de Órganos e Sangue visitan un total de 33 concellos galegos co fin de facilitar a doazón á cidadanía. Estivemos en Carballo, ali un autobús convida a todo o mundo a facer este xeito altruísta e poder así garantir as reservas de todos os grupos sanguíneos. Manuel de Carballo achégase ata a unidade móvil de doazón de sangue que está instalada na Praza do Concello. Faino consciente da importancia deste xesto. Pase por aquí. Que son doador desde fai un par de anos, 2-3 anos, e coincidiu que me enviaron unha mensaxe ao móvil onte para poder doar porque había un grupo en concreto que facía falla e aquí estou. Ahora mismo estáis facendo bastante chamamento, sobre todo para, bueno, o cero negativo, que é o grupo universal, e o A negativo, que sería o que máis necesidade teríamos ahora mismo,
porque as reservas están un poquinho máis baixas. O dous festivos, pois en xeral a xente mobilízase máis, hai máis desplazamentos, máis probabilidade de que haxa accidentes e entonces máis intervencións. Entón, canto máis se poda axudar, pois mellor neste caso. Chamamento claro, resposta positiva, responsable e numerosa. Pois eu poñome no papel dos outros e gustaríame que alguén me axudase, por iso fago. Suelo donar 2 veces ao ano, máis ou menos. Porque me gusta axudar. A xente de Carballo está moi concienciada, non só agora en Semana Santa, sino en todos os meses que vimos. Eu xa viñen varias veces, que sole ser viernes, sábado, 2 días seguidos, sea mañán ou tarde, sempre temos moita xente, tanto de semana como os sábados. A xente galega, polo menos, en calquera pobo dos que vamos, vemos que sí que funciona moi ben, que a xente está moi animada, moi concienciada, veñen todas as veces que poden, en xeral moi ben. Lembran desde a unidade que calquera pode doar, só precisa ser maior de idade, pesar máis de 50 kilos e estar saudable. Lembran tamén que calquera momento é bo. A Carballo volven este sábado día 4 e estarán ata as 3 da tarde. Dous dos espazos termais gratuitos que se atopan a carón do río en Ourense reabriron hoxe tras meses inutilizados. Súmanse así as pozas da Burga de Canedo que xa estaban operativas. Bea. Sí, estiveron uns 4 meses en funcionar dende novembro do ano pasado, máis ou menos, debido á crecida do río Miño que provocou estragos nas instalacións. Nos últimos días procedeuse tanto a limpeza como a reparación dos danos e hoxe abriron oficialmente cumplindo con todas as medidas que establece a lei de uso lúdico das augas termais, tanto con aforo como vixilancia, aínda que moitos usuarios xa se chegaban ata aquí estos días cando xa estaba o nivel do río baixo e as pozas estaban descubertas. Están reabertas dende hoxe tanto a Chavasqueira como a zona do Muiño da Veiga. Aínda non abriran oficialmente, pero Pepe aproveitaba xa que as pozas estaban acondicionadas para inaugurar a tempada termal na Chavasqueira. Sí, pues la limpian a las 6:30 y ya quedamos ya. Yo estoy todos los días aquí. Ás 10 da mañá Brais retiraba o cartel que advertía que estaban fora de servizo. Ele é o encargado dende hoxe de controlar, entre outras cousas, a temperatura das pozas ou o aforo, como exixe a lei. Nos encargámonos de controlar un pouco o espazo, que a xente cumpla as normas, que use chancletas, que se duche, que use bañador, na medida do posible, e que as instalacións estén limpas, que as temperaturas, sobre todo moi importante, que estén controladas. A máis quente aquí está a 40 graus. Os danos provocados polas enchentes do Miño fixeron que estiveran pechadas durante meses. Sí, de feito, esa ducha que hai é nova, porque a rompeu toda, hai varias rousas levantadas, os sistemas de medición de caudal que temos aquí tamén pillónos aí e se fastidiaron e vou por todo novo. É o primeiro día que veño hoxe, porque vou a Outariz. E vou a Outariz para deixar un capitán hoxe, pois hai que vir a probalas. É máis cómodo para vir aquí, porque así veño andando e vou andando, a noite teño que ir ou no meu coche ou no autobús. As da Chavasqueira e as do Muiño da Veiga, que tamén reabriron hoxe, súmanse así as da Burga de Canedo na zona de Outariz, que adoitan estar abertas todo o ano. Temos que pechar aí unhos días por culpa da crecida do río, pero esas están abertas todo o ano. Van a abrir o do Outariz porque estamos pendentes de fer aí un pozo, unha captación que, está aí así no aire e no momento en que se vai a captación, pois si poderíamos abrir todo, ter todo aberto. Augas termais que emerxen da terra a máis de 70 graus nalgún punto e que atraen tanto a lugareños como visitantes. Xa tiña ganas de que abriran hoxe? Sí, é verdad que sí. A verdad que sí, porque ves tanto. Estas partes que non están máis a man. E son máis familiares estas. Eu veño de Barreiros, veño algunha vez que podo, en fines de semana ou puentes, ou eu pensei que iba a haber xa cola. Termas gratuitas que se suman ás alternativas de pago e que se converten nun dos principais atractivos turísticos da cidade de cara a esta Semana Santa. Os mariscadores de Barallobre avanzan na recuperación da ostra plana, unha especie case desaparecida da ría de Ferrol. Despois de varios meses de cría, acaban de sementar nas praias unhas 25.000 unidades de ostra que se poderán recoller tralo verán. De obter os resultados agardados, os mariscadores xa pensan noutras especies. Os areais que rodean a confraría de Barallobre serven de banco de proba para un proxecto de rexeneración avalado con fondos europeos. Vimos que había posibilidade de traer cría de ostra e poñerla nas mesas e nos pochos. E aí métese a semilla. Eso vai crecendo e ti ao mesmo tempo que tens que facer é ir limpiando das algas. Un traballo laborioso que lles levou todo o outono e os meses máis duros do inverno. Estes son os puchos que utilizamos e son os puchos que poñemos nas mesas.
En cada mesa poñemos 6. E aquí metemos a ostra e depois cerramos con esta varilla. Como podedes ver, aquí hai diferentes tamices. Este, para que entendamos ben, o seu furado é moi pequeniño, porque a semilla é moi pequena, vale? E así tampouco se meten os depredadores dentro, e según vai crecendo, vaise facendo un desdoble. O resultado está sendo todo un éxito. Tuvemos a capacidade de quitar 370 kilos en máis de 25.000 unidades, non? Que supón iso para nós? É algo moi importante. Vamos a repoblamos as nosas playas, tanto a playa de Barallobre como a playa de Maniños. Entonces, durante ese tempo que vai a crecer, sean 3 meses, 6 ou 8, vai ter a capacidade de desovar. O sea, vamos a ter alevins. Entón, ao mesmo tempo que repoblamos, esta especie, neste caso a ostra plana, vai nos deixar tamén alevins, non? Os mariscadores calculan que será tras do verán cando poidan iniciar a campaña de recollida dun produto con moito valor de mercado. Estamos falando de ostra salvaxe ou ostra plana, a xente diferencia ben, sabe cal é ostra plana e ostra rizada, a cotización poden ser, imaginémonos, o quilo, que normalmente vendese por peza, pode andar entre 6 e 10 euros, falando da ostra plana e da ostra rizada, dependendo tamén un pouco de pezas quilo, pode andar entre 1 euro a 4, non? Na confraría de Barallobre estudan agora como poder estender este sistema a outras especies, como é o caso da ameixa ou a zamburiña. Como cada ano por estas datas, as pastelerías énchense dos doces típicos destes días. Roscas, monas, ovos de Pascua e torradas son as protagonistas. Achegámonos a Ferrol e visitamos unha confeitería centenaria onde atopamos, entre outras alpeiradas, os capuchóns de galleta de chocolate. Nada hai máis tradicional na Semana Santa que as procesións e os capuchóns que as acompañan. Pero en Ferrol hai tamén outro capuchón que se vende en pastelería que se come. Fano aquí, un establecemento con máis de 120 anos de historia. Pasta de mantequilla que aguanta como una pasta de té y al ir recubierta de chocolate aún aguanta un poquito más, pero bueno, acabamos de empezar a hacerlos, empezamos esta semana y bueno, los vamos haciendo a medida que se van vendiendo. Quiero decir, toda la Semana Santa vamos a tener capuchones, los hacemos a diario. E poucas cousas hai máis doces e típicas da Semana Santa que as torradas. En Gascón poden chegar a facer cada día ata 200. La torrija, nosotros hacemos una torrija de pan normal, emborrachada en leche con anís y va con crema tostada y luego rebozada en huevo. Bueno, vosotros ya filmasteis ahí como... E se hai un produto estrela que admite unha ampla gama de creacións son as monas de Pascua. Para ofrecer algo diferente nesta pastelería apostan por personalizalas e facer cada unha adaptada á clientela. Nosotros hacemos un poco a la carta, ¿no? Y hacemos como un huevo personalizado en el que imprimimos una chapa de chocolate blanco con una impresión que puede ir o la foto del niño o incluso, bueno, tunear un poco ahí, hacerle un dibujo infantil, ponerle el nombre, bueno, una cosa así que, bueno, si queréis luego... Unha semana chea de doces típicos que se ofrecen nestas datas, así que é o momento de apostar por esta tradición tan apetitosa. A raza rubia galega goza cada vez dunha maior demanda internacional. Boa proba é o interese que esperta por parte de celebridades de todo o mundo. Foi o caso hai agora un ano do actor Henry Cavill por encarnar o mesmísimo Superman. De feito, na granxa do Corgo, onde adquiriu un lote de animais reprodutores, constatan que a visita potenciou as vendas do seu gando selecto. O actor que encarnou papéis como Superman ou The Witcher, o británico Henry Cavill, visitaba hai un ano unha explotación gandeira de Sabarei no concello lucense do Corgo. Nela mercou un lote de animais reprodutores de raza rubia galega que levou para a súa propia granxa na campiña inglesa. A partir de entón, non deixou de aumentar o interese no ámbito internacional por esta raza autóctona. Desde que, bueno, pues isto pasou por aquí a familia Cavill, pues haber un incremento moi elevado de animales para a línea vida. Sí que é verdad que levamos unha temporada moi grande atendendo atender a todo o mundo, pero bueno, é unha explotación pequena familiar e non damos coberto as necesidades que ten neste momento a alta demanda que ten de animales. Sí que é verdad que hai unha alta demanda de animales, pero animales de moi boas xenéticas. A xente agora quere incorporar animal de alta xenética, non vale calquer cousa, bueno, a xente cando incorpora algo, pues busca algo moi determinado,
animales con unhas boas pedigrís, con unhas boas calificacións morfolóxicas. Ademais da selección xenética na que priman a morfoloxía e o carácter dócil dos exemplares, a calidade dos pastos tamén resulta fundamental na posta en valor desta raza. Así e todo, malia o incremento dos prezos en orixe, o aumento dos custos de produción está a afectar o sector, en especial nos últimos meses. Hai unha alta demanda de animales, pero neste momento, dada a circunstancia da guerra de Oriente Medio, pois encima collenos en plena campaña de recollida de forraxes, abonos, os abonados das pradeiras e todo o que é un silado da temporada, pois collen. Entonces, o beneficio que nos reporta a gran venta e a gran volumen que temos de demanda de animales para a vida, pois nos é restado nos costes de produción que temos. Xunto coa escocesa Angus e a xaponesa Wagyu, a rubia galega pouco a pouco está a lograr situarse entre as que están consideradas, polas súas características ranoléticas, as mellores carnes de vacún do mundo. Este feito tamén chamou a atención do célebre chef Gordon Ramsay, que mesmo situou a raza autóctona de Galicia no máis alto do podio. Ata aquí o tempo do Galicia Noticias, quedan xa co Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.